Que temos que facer entonces en esas primeiras 4 ou 6 semanas ou incluso algún tempo despois? Pois sempre tratamento conservador. Nunca se fai un tratamento quirúrxico de inicio, salvo que haxa signos de alarma, sobre todo neurolóxicos, neuroxénicos. Que facemos como tratamento conservador? Pois, o repouso en cama? Non. Non indicado de ninguna forma. O menos posible. 2-4 días como máximo. E manterse todo activo posible. É clave. En canto podamos comezar a andar, ainda que sea con molestias, comezamos a andar. Porque cando antes empezamos a andar, antes empezamos a movernos, antes vai pasar esa lumbalxia, esa cervicalxia. Educación. Isto que estamos facendo agora é importantísimo. É tratamento analxésico e sintomático. AINES en fase aguda e analxésicos en fase subaguda crónica. Clara evidencia de que a rehabilitación, sobre todo o exercicio físico, ten utilidade desde o punto de vista científico para solucionar esta patoloxía. Non está recomendado nin esteroides, nin colchicina, nin antidepresivos, nin TENS, nin tracción, nin diatermia, nin criotermia ou crioterapia, nin ultrasonidos, nin órtesis, nin biofeedback, nin acupuntura, nin infiltracións ligamentosas ou de puntos gatillo. Non están recomendadas porque non teñen evidencia de utilidade. O tabaco ten clara relación con as lumbalxias que van mal, aquelas que teñen peor pronóstico, exactamente igual que a obesidade. Ademais, tamén podemos facer a cabalo, entre tratamentos máis conservadores e quirúrxicos, algo intermedio, que son as infiltracións. As infiltracións, basicamente, é pinchar con unha agulla na columna vertebral en diferentes estruturas e deixar aí o medicamento. Ou queimar algunha estrutura con radiofrecuencia. Vale? Teñen indicación e teñen utilidade, pero son tratamentos sintomáticos, non soluciona o problema.